Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, estamos na Radio Galega. Estamos moi contentos porque xa, bueno, estamos rematando abril. Agora sí que podo dicir casi de ya era maio, era por maio cando viene, pero ainda non podo dicilo. Non, eses o próximo, versos, claro. o próximo sí. Podes pensalo, pero dicilo non. Claro, no. Como- Hai cousas que comprendín nas últimas semanas que un director dun programa pode pensar, Pero non dicir. pero non dicir. Como por exemplo, cando ven un convidado favorito teu. Claro, pois iso non está ben dicilo. Por exemplo, pois esta semana están conosco unha das miñas convidadas favoritas, que son as Izquierda Sisters. Pensalo, podes Ainda que pensalo. pense con moita forza, iso non o podo dicir. Podo dicir, pois, pero que son moi favoritas, Lucía Veiga e Marita Martínez. E digo, pois, xa, pero non, Bravo, non podes dicilo. bravo, guapas. Pero non podes dicilo. preciosas. Que podes pensalo na no teu foro interno, pensalo, pero non dicilo, nunca. Podes eche ver na cara, pero non dicilo. Bueno, podese ver na cara como A ve veces. na miña cara Fernando RQR cando dou pistas aos concursantes. Que el ve A ver se lle das hoxe pistas. a ver se dou bueno, hoxe temos, bueno, sección de Fernando RQR, nunca ben ponderada, pero non imos ser maleducados, Non. imos ser Endexamais, corteses, endexamais. porque certo é que é o último programa desta serie no que van a estar con nos, pero vamos, que queremos saudar, escoitar as voces doces e aterciopeladas de Lucía Veiga e Marita Martínez. Benvidas as dúas. Como estamos? Hola. Gracias, Carlos. Gracias, Carlos. Muchas gracias, Carlos. Bueno, hai un pouco saramiontelismo ese tamén, che digo, Bueno, que tal? Esto viña yo un pouco de Kenny G de fondo. Sí. A ver se tes... búscame aí Kenny G, Pini, por Unha favor. cascadinha de fondo. Se temos Kenny G, flipas. Yo toco yo. Claro, no, home, no, pero no, bueno. ¿Qué significaba allí? Allí era de Galega, Kenny Galega. E logo foi a Kenny G dúas. Vale. Cando abriron o despois. Kenny G dúas. A Kenny G dúas que era a segunda calde de Kenny Que G. levaba un violinista. Na primeira Na Kenny G, solo co saso. na G de Kenny G, quere sacar unha foto Fernando Requer. Aí. No ese de Kenny G. Quen sabe se non o saquei xa. Sí, por favor, no. Oi, mira, mira, dalle. Este Kenny G. Sí. Este Kenny G, pero nas festas de Bouzas, non? No, perdón. O tema titúlase Breathless. mira. Ahora empezaba. Que antes era o teclista de Camela, pero agora é Kenny G. Fixo ben Pini porque dixenlle o sea, mandelle unha mensaxe como desafiante e dixo non, é que estás escoitando o comezo que non se parece ao mítico de Kenny G que era isto. Agora vas a subir a Kenny G e Lucía Veiga vai saudar a audiencia coa súa voz doce e aterciopelada, como se fose pensando en ti, pero agora, vale? Sube un pouco. Boas noites, como que noners. É un pouco pensando en G, ¿no? Pensando en Jim. Claro, de Kenny G. Moi ben. Bueno, pois xa está. Xa podemos quitar a Kenny G. Kenji a contar a... Podes baixar a... Kenji ia dicir a Kenny G que ia saber no como... Ti sabes que eu sempre tive unha fantasía de que me tocase así Kenny G, se me acercase e darlle así como... Como? Así, coa man aberta. Ah, va. Bueno, Como facendo un... A Kenny G, pero por sí, que? como porque non... Non che gusta. Pois teño pelo moi... Darlle que Eu, a unha ver. hostia que man aberta. A ver, eu A ver, con iso Kenny non, G home. e Michael Bolton teño problemas. Que non nos A recoñece. Giruma levas ben. É que non se sabe moi E ben. Richard Clayderman non o metemos no mismo saco. Richard Clayderman. Non sei teño- porque non ten ese pelo O pelo era máis achipironado. lacio. Claro, era máis lacio. Luis Cobos o mellor, podemos meterlo. Luis Cobos era de Luis pelo Cobos, lacio. Que grande, Luis Cobos, Luis Cobos. Luis Que Cobos grande. empezou tocando na Orquestra Mondragón e mira ti, logo fixo un disco, bueno, Wow. Kenny G, moi ben, Kenny Kenny G, moi bueno. Michael Bolton tamén, sí. A min gustaba porque Kenny G é dos meus, porque tiña o pelo ensortijado. É verdad, pelo E, ensortijado. bueno, que eso dixome un día un policía nacional cando case me detén. Xo contei aí uns Sí, programas. que o pelo ensortijado, son sí. incapaz de pensar en Kenny G e non ver unha cascada, sabes, un rollo así Claro, como algo que cae. Claro, algo tío Algo que ali. cae. Que podría ser o mesmo Kenny G Co tirándose saxo. dende o alto dun edificio. Pero é que a bueno. Kenny G Pero a ver, había son que... cousas... Eso xa fixeron un programa facendo. No, pero é que Kenny G tiña que ser un recurso de impro, sabes, que ti fixeras calquera escena e cando Sí. puxeras Kenny G salguera Tes a Kenny G aí, pon un pouco de Kenny G outra vez, Pini, por favor. que pero tocara o
o saxo, sabes? No momento en que no momento xa, pero gordo de Kenny G, que dicir, cando está aí con todo ese tocho. momentazo de disti, Dios, como que Cando que cambia o Kenny G é saxo isto. tenor por o saxo Ai, fíxate. condicións. O que lle chega a media perna. Aí está. Aí sí. Aí sí. Baixa un pouco, espera, baixa un pouco. Isto ambientou todas as pelis pseudo-destapeñas. Vais a saudar de- agora a dos Marita 80. con Kenny G. Veña. Xa, espera, sube un pouco a Kenny G. Hola, boas noites. Que tal estades aí nas vosas casas? Caevos algo? A alma ao suelo. Carlos, Recollede a seguida. Que queda moita noite, non se tira nada. Aquí non se tira nada. pero Efectivamente. só funciona con voces sensuais, porque, por exemplo, poderíamos probar coa voz de Antonio Garisa a ver se... Sí, veña, imos Dalle, probar como dalle, soa sube un Kenny G pouco. coa voz de Antonio Garisa, que mellor é distinto. A ver, sube un ver. pouco. Espera, Buenas noches, amigas y amigos, buenas noches. Non No funciona igual. funciona tanto, claro. Bueno, O mellor se tes a voz como cazallosa, como a miña, pois non funciona igual O tampouco. ca voz do abuelo de médico de familia funcionaría. Buenas noches. A ver, proba, vamos a probar con... probar coa voz de... A ver, dalle. Buenas noches. Está aquí mi hijo Nacho, que trabaja de médico en el centro Vallesol. Chechu, ¿a dónde va? Vamos a la fábrica de Campo Frío. Pues tampouco funciona. Non funciona, claro. Quizáis por rematar... No, a mí me parece coa ben. voz de... A ver, a mí eu estos 6 minutos de programa vou facturalos igual. Coa voz de Andrés Pajares, quizás... A ver cómo podemos soa probar. Kenny G. Sí, por favor, espera un momento. Vamos a ver. Sube, Pini. Espera, porque agora non está no momento gordo do saxo. Agora sí. Buenas noches. Vivo en un hotel y tú no. Bueno, pois grazas. Ata aquí a sección clásica de Kenny G, do como que non. Deixate de coñas, pero isto podría ser unha sección do programa. Sí. Perfectamente. Decir, poñerlle a alguén o Kenny G e que voz lle pega a Kenny G. Hay que adivinar las voces. Se llama Ken o G. Ken claro. Aí. Sí, o anunciar, que anunciarías con esto? Que anunciarías con Kenny G? Pois, por exemplo, que sei, pista de Hot Wheels con Kenny G, pois iso é un... Non, claro. Bueno, mellor un reto, Colchóns. Colchón, sí. Black and Decker. A Sí, túa sí. taladradora. Steel con Kenny G, pois non lo sei. Ratibrón con Kenny Ratibrón con G. Kenny G. Ah, con Mata Ratibrón, os- nin rato. Claro, Mata non o vexo a Alfonso suavemente. Agra Non é o anunciando mesmo. Ratibrón Non é o con mesmo. Kenny G. Bueno, hoxe por se alguén non se despistou porque acaba de comezar o día, bueno, eu, por exemplo, non me dera de conta ata agora mesmo que xa é 26 de abril. É un 26 de abril, pero de 1478, na península italiana ocorre a conspiración dos Pazzi. Pazzi. Bueno, deles, dos Pazzi. Bueno, non sei como se pronuncia. O mellor sabe Alejandro Martínez Pini. Ti coñeces, boas noites, ante todo. Boas noites. Moi boas noites, sempre. Ante todo, un pode ser un Boa, criminal educación. ou un asasino en serie, pero sempre educado. A educación ante todo. Bueno, quero dicir, como non sei se sabes como se pronuncia, pero sí que foi unha conspiración, a conspiración dos Pazzi. Foi unha conspiración e os conspirados cando viron todo que dixeron, ¡ai, va la hostia! A sección de Pini, amiga. Grande Pini. Ejecución perfecta, ortodoxa. Non, estas pillou unos desprevenidos. No, cuidado, Pensei que iba a ir por outro lado, pero que xiro inesperado, que... Moi ben. Paloma estaba facendo agora mesmo Lucía Veiga de Paloma del Río analizando a Falta execución. de decir, lástima ese pie. Vemos a Alejandro Martínez Pini sobre o tapiz, Claro. facendo un triple mortal carpado. Lástima ese pie. É unha frase que sempre decía Paloma del Río. Bueno, pues un saúdo para Paloma del Río, se nos escoita. Para Francisco de Pachi, que... estou falando en serio, que morreu por traizoar aos Medici, e morreu colgado e aberta, coa tripa aberta e as tripas fora. Que cousas máis bonitas. Bueno, contamos. seguimos no Venga, noso vale. programa de humor preferido. Despois No, dunha a ver, evisceración. temos que
temos que trufar un Bueno, sí, pouco. claro, no. Aquí facémonos escándalos de toda e cando é a matanza do porco vamos todos. Claro, ¿no? aí, aí. Matan a un Pachi e Matanza escándalo porque foron os Medici, pero cando ven o matachín a casa ven que vamos a polos rixóns. Bueno, Home, a pues, hipocresía. Aí está, pois ademais trufamos neste programa con estas pingas de sabedoría e de coñecemento de cultura xeral, porque estamos nun medio público e tamén sentímonos un pouco obrigados Home. a isto. Dito todo, non sei se puxemos xa a sintonía. Non, aínda non. Aínda non. Uf, guau, non me Temos un apetece. ataque de humor visceral. Claro. Non me apetece nada poñer a sintonía. O sea, agora mesmo. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Bueno, vale, vaya. Estamos na Radio Galega, son estes intres, se non me trabuco, que podería trabucarme, pero se non me trabuco, son estes intres ás 12, espera que teño o reloxo posto mal, non sei. Son as 12:15 da noite, xa. Que boa hora. 12:15 da noite, unha hora moi boa para comezar un programa de radio. Bueno, xa o comezamos aí 10 minutos, pero nos agora xa poñémonos canónicamente, como di Pepe Capelán, a estructurar o como que non de hoxe. Seguindo a escaleta, como sempre. Sí, que De xeito rigoroso e de xeito recto. Vamos, pero é que non me perdo un punto da escaleta. Quer decir, cada día xa fago... Mira, eu imprimo os guións en 2 follas, en realidad porque xa estou ampliando os espazos porque me cabería nunha soa. Pero digo, como ten sempre 2, pois De feito, ti fas a túa vida diaria con guión, escaleta. con escaleta, todo. No, hai unha escaleta, 8:30 mañá, 8:30 levantarse, tal. Non sei que, almorzo, non sei claro, canto. 10:30 ao final, sempre quero dicir outra hora distinta, pero eu con escaleta perfectamente. Bueno, hai que tratar o elefante na habitación porque levamos unhas semanas, concretamente, sobre todo as últimas 2-3 semanas, Nerviosos. escoitando cantos de sereas. Sí. Hoxe, de feito, os da radio non o saben, entrade nas nosas redes sociais, @comoquenonradio. Tedes o videopodcast, ademais, disponible en canto rematemos este programa. En canto rematemos, concretamente rematamos A unha. a unha. Hai que traballar Veña. que sí. Vale, a ver, hai que traballar a coordinación. Cando rematamos o programa? A unha. Agora sí, pois nesa hora, nese momento, xa nas nosas redes sociais, en YouTube e en Facebook, tedes o vídeo podcast. E poderedes ver que todos os integrantes hoxe do Como que non, tanto o equipo cómico habitual como as irmás Izquierdo, levamos unhas camisas tipo hawaianas, digamos, Floreadas, ¿no? ¿no? Floreadas, estampados, Alegres. cromáticamente agresivas, ás veces, digamos. Sí. E todo isto é en homenaxe a Fran Rodríguez, porque eu entereime, sen que el saiba, eu entereime das súas intencións, pero non me parece ben, por moito director do programa que sexa, que eu diga nada do que vai a acontecer, porque estou un pouco cari acontecido, triste en certa medida, Alicaído. alicaído, tamén Cabizbaixo, alicatado tamén un pouco, Alicaído e alicatado. xunto, pero tamén por unha parte contento polas miras e polas opcións e oportunidades que se abren para este programa no que queda de T4, ¿no? Eu non o veía así tan preocupado dende o do local paranormal, Ah, sí, dende o ano que- pasado, que tiña eses problemas. Fran Rodríguez, sen que ni G, cun silencio absoluto, sepulcral, a radio, os micrófonos da Radio Galega son teus para que nos expliques cales son as túas intencións. Bueno, pois as miñas intencións son levar o como que non pois a outro lado do charco. ¿Cómo? Bueno. Pero literalmente, estamos falando de que a semana que ven Sí. non estás con nos físicamente. Non estou físicamente con vos. Bo. Estarei Pero marchas do programa non? en espírito. Non marcho. Vale. Marcho que teño que marchar xa. porque teño que facer unhas cousas, pero intentarei levar o espírito un pouco o corazón do noso programa pois máis aló
do Atlántico, non? Vaya. Alén dos mares. Podemos dicir... A Cangas. Non, para outro lado. Máis aló, Cangas non, máis para Pouco lá. máis pasado Cangas. Xa, Pasado. A Guardia. Pois sí. Pasado Cangas. No, máis longe aínda. Sí. Poderíamos dicir xa concretamente A unha ver. localización. Poderíamos dicilo, pero a min gustaríame dicilo dunha... A ver, eu coñezo alguén que seguramente o dirá mellor que a min. Sí? Sí, Bueno, eu teño unha sorpresa para ti. sí. Porque como me enterei estes días atrás das túas intencións, de feito isto podemos dicilo, falei con Fran porque estaba preocupado, bueno, a situación. Veámoslo un pouco xa. Non, eu entereime, dixen, pero non imos contar contigo, que pasa aquí exactamente? Non, eu quedo, pero teño que marchar, pero quedo tamén, quero facer unha sección nova, pero dende ali. Digo, bueno, aínda que sexa mándanos algo, sí, non te preocupes. Entón, como vai ser unha sección circunstancial que vai durar ata a final de temporada, Sí. eu falei cos responsables de realización de audio do programa, Sí. os máis de 30 profesionais que traballan para, bueno, que isto soe como soa, pedinlles que fixeran algo específico para esta nova sección que comezará. Eu sei que ti me coñeces ben, sei que vas tocar na patata. Eu na pataca. agardo que Qué bonito, che Carlos. guste, porque fixémolo con 30 persoas, traballando Sí, máis sí, de, sí. non sei, de 12 minutos. Bueno, Xa estaban cansados, tamén te digo. Claro, xa estaban hartos. Pero creo que é o momento de inaugurar a que será a túa vindeira sección durante o que quede de tempada, que Sí. son aproximadamente 8 ou 9 programas, sí. e a ver se che gusta. Moi ben. Dalle Pini, por favor. ¡Viva Honduras! Qué bonito. Fantástico. Viva Honduras, a nova sección de Fran Rodríguez que podes explicar xa porque se vai chamar Viva Honduras e porque estamos todos con este atrezo que gastamos hoxe. Pois porque marcho a Honduras, Carlos. Marchas Honduras. Bueno, veña, suba a sintonía, Marcho a Honduras. ¡Viva Honduras! Bueno, ¿qué tal? Que a sintonía buscamos algo que fose entre caribeño, Xavier Cugat. sí, isleño, pero tamén con certas reminiscencias de saxofón, de algo máis un pouco máis gafapasta, non? Unha cousa así. Moi ben, moi Logo, pois, creo que o título da sección pois estaba feito, A non? ver, é que é un clásico, sabes, É un que unha referencia clásica. Pero a min é pa moitos, si, marcho a Honduras. Vou a facer aí unhas cousas que teño que facer. Un recaos que teño que facer. E neses recados coñeceremos a gran parte dos meus amigos hondureños. Porque ti xa estiveches en Honduras Sí, anteriormente. en Honduras. Vale. En Honduras. Entón ali temos unha boa banda de xente, obviamente non son galegos, aínda que poderían selo de corazón. E coñeceremos diferentes aspectos da vida hondureña, eso sí, nun espacio-tempo limitado, porque xa sabes como está a cousa. Sí, claro. Entón as medidas de seguridade e todo iso impediránme viaxar a onde quero viaxar, pero a cousa vai estar movidiña, seguro. Vale, nos agardamos que a ver se podemos conectar en directo a algúns dos días. Estupendo, ¿vale? Pero imos pedirte que todas as semanas nos envíes, pois non sei, un vídeo de 5 minutiños ou así para explicándonos pois un pouco a realidade hondureña, a xente, as xentes de Honduras. Queremos coñecer o pobo hondureño real. Claro. Que eu sei que ademais tes moitos amigos, podes comentarles a eles un pouco uns cantos personaxes que coñeces que eu creo que van ser queridos por parte do público. A ver, eu teño a moita xente que quero moito ali, pero entre os meus amigos, pois podría nomear así
a Abuela Pluma, pois a Manga, a Truqui, a Banano, a Leo, sí. Nomes de unha banda de atracadores. Edi, xente moi boa que seguro que nos vai a divertir un montón e que ten moitísimo talento e moitísima gracia. Joselito tamén. Joselito, pero non falamos de Joselito do Pequeno Rei Señor. Non vou a spoilear nada con Joselito. Joselito evidentemente non responde ao nome que ten. Vale. Coñeceremos a Joselito. Veremos a Joselito, escoitaremos a Joselito. Seguro. Bueno, ao mellor, eu que sei, se coincides con alguén polo que sexa, que estás en Honduras, polo que sexa, coincides con alguén e queres que pase pola sección Viva Honduras, como que non? Sí, claro. Pois adiante, vale? Conta, quen sabe, non? Quen sabe, a quen podemos atopar por ali? Non sei, que non sei. A zona de Sambo Creek é unha zona moi movida, con moita vida e Sambo Creek, onde iso, como é a zona? Que pois dice, Sambo Creek é unha zona que está na costa fronte ao que serían os chamados callos cochinos. Ajá. É un pequeno pobo de garífunas principalmente, que son os habitantes. Garífunas é unha canción de un tango. Sí, son os habitantes orixinais da terra alá en Honduras. É un sitio fantástico, maravilloso para visitar, aínda que non sexa o ano máis indicado, non? Pero por ali estaremos, por Sambo Creek, pois mirando Caimán Xacaré, a ver se vemos algunha raya, algunha cousa, o que me poida meter no mundo natural meterei. Falamos de peixes. Rayas, o que me poida meter tan preto, no. Sí, é verdade. Estivo mal estruturado. Estamos falando de fauna en todo momento, verdad? Sí, fauna sempre fauna. Sempre fauna, porque logo hai xente que escoita, non, que pero tentaremos mostrar un pouco así, que eu son moi de meterme na selva e tal. Que ben, que ben. Bueno, digo que non nos dixe, levas unha camisa, destas camisas que acabo de comentar que levamos todo o equipo, levas unha que eu gustaríame que para a xente que está escoitando a radio que soubese un pouco de que vai, porque ten a súa coña. Unha camisa de tiburón, aquí como lle chamaríamos? Kenya? No, tiburón. Tabeirón. Tiburón é correcto, eh? Sí, tiburón. Ou mandíbulas. Que pon aquí, mandíbulas. Claro, é a película primeira. Unha camisa hawaiana de tiburón que ten reza aquí un pouquiño. Espera, que está buscando. Se escoita silencio porque está buscando. Aquí está que di imos a necesitar un barco máis grande. É o que di o Capitán Quinn cando ven por primeira vez a ese monstro escualo. Sí. Que non estaba tan delgado, eh? No. Sección de Carlos. Como estás hoxe, Carlos? No, e quedou e a pose que vela, eh? E a pose que vela. Quedou ben cheo de impertérrito. Bueno, pues nada, grazas. Bueno, quero dar as grazas por acompañarnos en directo durante todos estes xa 33 programas que nos quedan, pois mira, quedannos, se non me trabuco, 8. Deberían quedarnos 8 ou 9 dependendo de como axuste programación a radio, pero que Fran Rodríguez vai seguir connosco. Eu estou agardando como vai a ser o noso tío Matt. Para a xente que non coñece os Fraggle, vai ser o noso tío Matt, que vai tío Matt o viaxeiro, non? O viaxeiro, claro, que escapaba da cova dos Fraggle e logo ia ao mundo exterior e dicía: "Querido sobrino Gobo, estou cunha xente moi rara." Entón estábamos humanos ali. Unha vez que viu, coñeceu por primeira vez o chicle. O chicle. E hai gente moi rara, hinchase a lingua e se deshinchase. Sí, pois unha cousa. Que ademais dobraba na versión española, dobraba o grandísimo Carlos Revilla, que faleceu aí xa moitos anos, pero que foi voz mítica da dobraxe en español. Bueno, un dos seus últimos éxitos foi Homer Simpson antes de que falecese. De feito, creo que hai algúns estudos de dobraxe que levan o seu nome porque foi director, ademais de actor de dobraxe, un grandísimo, e era a voz do tío Matt na versión español dos Fraggle. Bueno, isto todo, se non sabedes que é o Fraggle, que a Óscar Cruz pasoulle hai 3 anos. Googleade un pouco. E buscades e todo iso. As xeracións novas. Claro, non sabemos o que perderon. Bueno, pois, Fran, non sei que se che gustou a sintonía, queda. Encantoume. Bueno, pues por favor que quede. Eu prometo mandar, ademais de todo o cariño do mundo dende ali, novidades importantes, facer unha sección simpática e curiosa na que coñezamos a outros como que non nerds. Sí, como que non nerds. Como ben dixo xa Lucía, pero all around the world.
Hola, no, Qué bonito. gusta Ti leva moito. chaquetiña pa noite, leva chaquetiña pa noite. Que refresca. Non, Lucía. Sí, le refresca sempre, sí. Leva pa os mosquitos. Muda limpa. Leva pa o Muda sol. limpa. 68 calzoncillos. 68 calzoncillos. 68 calzoncillos. Cantos días vas? Porque se vas 68 xa estás Vou case 3 meses. case macho. 3 meses. Sí, O sí. mellor, Veñenche ben, 68 veñenche ben. bueno, o mellor se temos sorte, Sí. o mellor aínda está aquí para final de temporada. Pode ser. O mellor, quen Pode sabe, ser, quen para sabe, o último, non? quen sabe, xa veremos, xa Kilos veremos. a. Kilos Who a, knows, kilos who a, knows, kilos who a, knows, kilos a. kilos a. Bueno, pois nada, Fran, Vou vos a votar moitísimo de menos. No, eso, nos a sabes? ti, nos a ti, Fran. nos a ti, que Isto non o digo, isto Xolín, non sí. estou facendo humor cando digo, xa o sabedes. No, así no, que- que nós tampouco, eu creo que foi a túa incorporación ao programa deu unha dimensión distinta Descoñecida. ou como que non. Paranormal. Ling, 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 ling. Bueno, é que hai que decir que foi o único capaz de meter en cintura a Sí. Fernando RQR. Eu síntome en cintura, Porque Fernando segue- é un tío que se pasa as ordes de dirección por sálvase a la parte, pero chegou Eu Fran Rodríguez como director de contidos e puxo no seu sitio, chamou no capítulo, tirou de as orelliñas que Sí, había sí. que tirar. A verdad que toda a orde que eu levo nas miñas seccións é grazas a A Fran Rodríguez, iso é verdade, iso é verdade. Damos solamente por iso xa che dou as grazas. Bueno, pois nada. Este aplauso. Grazas. A vos, pa vos. No, foi un placer enorme e agardamos. Mira, eu comentaba a micro pechado antes de que comezásemos este programa de hoxe, estaba a contraataque escoitando a radio e tal, estábamos antes de entrar, estaba con Lucía e con Marita e dicíalle que o que descubrimos nesta tempada do Como que non, eu personalmente como responsable, foi un pouco a adaptación aos novos tempos. Este ano foi moitísimo máis sinxelo porque, bueno, exceptuando estes últimos programas que tivemos aí 4 ou 5 que cando falamos con Marita tivemos que gravar en cada unha casa con estes dos peches aqueles daquelas 3 semanas, pero descubrimos un novo formato que estou segurísimo que en canto levemos isto de novo con público, que nos pretendemos volver á esencia do programa, pero con esta nova volta, eu creo que vamos ter unha quinta tempada moi divertida E moi exitosa tamén. moi exitosa e moi divertida tamén para todos os convidados, aínda máis divertida para os convidados que nos visiten, estou convencido. Desexando. Fran Rodríguez, grazas de parte de todo o equipo, un aplauso A vos, por favor, unha vez por máis por sí. todo o que fixeches. Pa vos. É así. Bueno, hemos votado de menos, pero un pouco porque segue sendo director de contidos, ainda que este ali, porque vai estar escoitando, se hai algunha nota, eu paso xa directamente, xa cho digo, Fernando Requer, non te pases un pelo. Vale. Pases un Carlos, pelo. tranquilo, Carlos. Carletos, ¿cómo estamos, Carletos? Bueno, Sintonía para mí. mira, ya se Carlos, baja unha marcha. Baixa unha Marcha, marcha. Carliño. Carletos, ¿cómo está? Vou poñer eu en modo Fernando. Vale, espera. Non son pocholo, Non xa cho digo. son pocholo, pero Carlos, sintonía para mí. Mira, ponlle así toda a Pepe Capelán. Sintonía para min. Espera. Pero a de Fernando. Fai no ben, non, É pero que non é ponga de tan dado a Capelán. ves, non é tan dado a facelo. Claro, Ah, xa verás, fai, xa verás. Di aí. Sintonía para min. ¿Ves? Pues mira, sí. Bueno, vou aproveitar este momento. Aplauso para mí. Bueno, como é un momento que nos espera, gustaríame que cada un dos membros do programa lle dedicase unha reflexión ao paso de Fran Rodríguez antes de que se nos marche a... Sí, por suposto, pois entón tomo a palabra, quero dicirlle a Fran mirando os ollos que foi Fran Rodríguez é o mellor que lle puido pasar este programa desde Gloria Serra. Creo que non podo describilo mellor. A nivel persoal, pois que é un placer coincidir con unha persona con tanto talento e sobre todo con tanta humildade como Fran Rodríguez. Iso é moi bonito. Que podo dicir? No, va, por favor, No, ao micro, no, ao micro, non que non te digas, escoitamos. Non non digas digas, nada. non Bueno, digas. podes dicir, pero a esa distancia non te escoitamos. Non o digas, ¿eh? Como o chorizo de melón. Claro, Non o digas. claro. Chorizo de melón, por certo, que temos hoxe tamén... Por certo, que quería aclarar unha cousa, Carlos. Sí. Para non levar a confusión aos espectadores.
O chorizo de melón non é de melón, Non é da froita, non é da froita. claro. Vale. Menos mal que o aclaramos agora porque Claro, levamos que pode Hai ser xente que nos escribe toda a semana dicindo como poden sacar dunha sandía un chourizo e tal. Non, é que é de melón do pobo. Claro, non escoitan esta parte. Non sei se queres dicirlle algo. Nada, que é un placer e que eu valoro moito. Vou por esta serie, mira. Eu valoro moito que me fagan rir e aprender e aprendi moito e paso moi ben, entón un placer. Bueno, Alejandro Martínez Pini, compañero de pupitre cando eran pequenos, isto é verdade, non sabíades? Sí. Foron compañeros de pupitre. Aparte, Sí, pero mira que relación está que non nos fala o micro, que non te escoitamos, dalle. Digo que aparte próximos, cercanos, estábamos sentados sempre moi pretos. Non sei que queres dicirlle a Fran. Todo que vos descubristes ahora, eu xa sabía desde aí 7 anos. ¡Qué bonito, Pini! ¡Grande! Vais unha marcha, Pini. Bueno, isto é unha pequena homenaxe para ti de parte de todo o equipo. Por certo que xa que comentas, Sí. que quero comentar que a primeira vez que Carlos me invitou a ver o como que non. Sí, xa era como Sí, xa era como que non. Xa era como que non. Sí, Xa era el como que viñera non. de convidado a la Gulet, Sí, creo. pero estivo vendo o programa Steven, antes. Steven como de asexando un Asexando, pouco. sí. E a verdade é que paseino tan ben e quedei tan increíblemente sorprendido, gustoume tanto o que facíades que non foi outra cousa que unha honra poder compartir con vos estes momentos que volverán, Sí, volverán. Vais, isto estamos poñéndonos un pouco ñoños, Sí, pero que No, isto pero é eu, por exemplo, de feito, si a experiencia de Fran fructifica, eu tamén propoño que dende aquí mando unha mensaxe aos directivos da Radio Galega poder montar unha delegación en Honduras e que xestionemos Fran e Maiseu ali. Vale, que Por tamén exemplo, queres ir, claro, por porque el exemplo. solo mellor non dá Efectivamente. para cubrir os turnos. Pasaremos necesidades, Pepe. Sí, bueno. xa no. Bueno, pero quero decir, que No bonito resort, sería, sí. imaginade unha liga das cidades en Honduras, non? Iso é moi bonito. Un Galicia Honduras en goles fin de semana. Qué Por bonito. exemplo. Quen galifou? Guatemoc Blanco. Bueno, pois iso imos deixalo xa nas altas esferas, veremos que pasa. Sí, no, o recado está mandado. Eu sei que isto acollen a miña petición no seu seno de moi bo grado. Espero que dentro da partida presupuestaria para o ano que ven para a RG Sí. de Kenny Gue, Sí, de que pensen que pode haber futuro nunha delegación en Honduras Sí, señor. da Radio Galega donde fagamos Quero dicir, ao mellor podíamos facelo como que non dende Honduras. Bueno, a mí non me a ver, que non pasa nada. Isto é propoñelo todo, A ver, Por iso, hai que que son moitas vacinas, para moita xente, non sei se nos vai dar tempo. Son Bueno. sonido 30. Sí, por iso imagínate. Son 68 vacinas. 68 vacinas, como as bragas Como as bragas de Lucía Veiga. Se non entendedes este comentario, por favor, hai 2 semanas hai que escoitar o podcast. Home. Non digades que din burradas os da radio. Isto ten unha base. Bueno, non nos enredemos máis, Nada. porque é un momento como homenaxe tamén a Fran Rodríguez, unha das súas seccións favoritas. Sí, sen dúbida. Sen dúbida. Imos con Fernando RQR nesta sección das cartolinas, ¿no? A ver se hai. Dalle aí. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Aplauso para él. Aplauso para él. Xa estamos, hoxe é moitísimo máis dinámico, aquí ahora vai pim pam. Temos unha especie de test para saber. Aquí vai, moito máis radiofónico que antes, por certo. Está collendo a cartolina para os da radio. Lembrades, Izquierdo Sisters, cando a semana pasada me preguntabades que facía eu no programa. Aí estamos. Aquí vai. Ten aspecto pergaminado, non? Sí, pero porque non había doutro. No, porque é un homenaxe tamén a aquel cantar de cego que ti lle dicías, Claro, entón. claro. Recuperamos ese espírito. Por certo, estamos coas Izquierdo Sisters que non se pensen que se acabaron os seus pasos no, programa, porque agora agora chega o boso, Agora, bueno, para que fora, cartolina. espera, para que fora moito máis radiofónico. Sí. Eu non sei por qué, agora sáltame moitísimo a dous anuncios. Sí. Que son un da ruleta de Barragán e os slots de Andy Lucas. Pero que Barragán. Barragán. Cheño Barragán. Yo Barragán tiene un xogo de ruleta.
Como De verdad. posible iso? Y, sí, cha, pero ten. Alguén... Hola, ¿cómo estamos? Hola, Muy bien, ¿cómo claro, estamos? a cereza, vermello. Y Sí. Andy Lucas, que cando... Que, Perdón por incidir. ¿Queréis decirme que hai unha tragaperras Tragaperras online virtual, online. do de señor Barragán Barragán? e outra de Andy Lucas. Bueno, é un motivo máis para prohibir dunha vez O os xogo. xogos da... Y outro de Andy Lucas, que graban Son de amores y Cereza. Y así, pero é terrible, en serio. Entón, inspireime nisto, por favor, porque como é radiofónico. Claro, moi radiofónico, Cando erredes unha pregunta, vai sonar unha voz que di cambia Pini, pon. A ver, dalle, por arriba disto, non te preocupes. Sí, dalle Pini. non Xa pasa sabes nada. que isto non Como, é. sí, entón, por exemplo... Cambia. Se está Cambia é de Zetangana, que é o meu referente. Este é Adriel Favela, creo. Sí. O que di Cambia. E outro Non sei o que referente. dis. Que ICO, cando acertedes, Sí? sonará Éxitos. Éxitos. Vale, moitísimo máis radiofónico. E agora, imos aló A cartulina non cambia. a cartulina. Vamos aló. Imos aló, atención. porque Oxe, é isto- unha cartulina. Para o que veño eu. A ver, por favor, Pepe. ata Vigo. Oxe, unha cartulina moi escueta, pouca cousa, pero por qué? Porque se sabes que eu preparo moitísimo esta sección sempre. Bueno, Deixa- é unha rede de voleibol. No, creo, no. A ver, De badminton. No, un momento. Por que un momento. pesan, de por que pesan velutinas. 20 kilos? Un momento. Vale. É unha rede. Sabedes que eu preparo moito sempre esta sección. Sí. Pero Moitísimo, hoxe, sí. como Nunca ben viñeron Claro. al Izquierdo Sister, Viñeron as vou a improvisala un pouco. Nunca pasara, Claro. Bueno, vale. Claro. Hoxe permitimos. Entón, Hoxe por ser hoxe ti. Solo puxen como unha especie de estructura para a sección, unha estructura metálica claramente, cuns pesos para que non caia a estructura. De 20 kilos Polo cada vento. un. Claro, polo vento. E puxen ali un enchufe por si había que enchufar. Claro, porque sempre Na podes ter que estructura- cargar o na móvil. estructura, esta sección chámase TikTok Bupecou. Claro, para que entendades, quero decir que aquí Fernández RQR equipara unha titulación académica a unha aplicación. Claro. Sabes, quero decir, Entón, Bupecou Para con que- TikTok. Para que a xente o teña claro, o que eu vexo cos meus ollos completamente espidos e inocentes, digo que hai como unha especie do que comentaba Pepe, unha especie de rede de voleibol. voleibol, e en cada un dos pés dos paus que suxeitan a rede hai unhas pesas de 20 kilos. Claro. En un lateral hai un enchufe. Ben. E agora porque que el di- puxeches unha gimnasta. ahora puxen Unha unha balanza, balanza, unha balanza, unha balanza. claro. É unha estructura sólida polo que vexo. Sí, porque claro, se a vai- balanza, claro. Entón, Equilibrada. diríamos o sea, que as respostas de Lucía van a ser un círculo, por exemplo. Un Isto círculo, todo improvisado, improvisado, un por círculo. suposto. E as respostas de Marita van a ser un cadrado. Un Vale. cadrado, moi ben. Quen contaba. Va a ser Vale. cagao. Moi ben, vale. Moi ben todo. E imos, por ahora, No, os está fenómeno. quedando. Moi No, ben. ademais moi canónico porque seguen estando os corchetes, pero Sempre porque corchete. non ten nome para a sección, No, pero no. ten os corchetes, claro. Bueno, agora xa se atreve a dicir que se chama TikTok Bupecou. Sí, Imos aló. pero non é un nome para unha sección. No, Imos aló, Bueno. vou retomar a de dúas, a fai 3 semanas. Sí. Carlos, a de xente galega, Correcto. que ten máis seguidores en Twitter. Ai, Twitter agora. Agora Mira, Twitter, tío. que moderno, En Twitter. boi. E segundo que acerté. tiktoker. Non me cheires, Marita. Non me cheires a resposta, Marita. Twitter. Adiante, imos a locador. ¡Vamos, cabros! ¡Adiante! Quen ten máis seguidores en Twitter, Marita? Isto para que non nos A saibades primeira os vai da para radio. Marita e tamén para ti, Bueno, mentre el sigue, visto para os da radio é que comeza a sección. Aquí, imos aló. Sí, non é que lle estea dando un Adiante. ataque epiléptico a Adiante. Fernando ni nada. Quen Pode ten ser máis bonito. seguidores en Twitter? Bertomazos? Berto Temazos. Eu digo Bertomazos. Maldito, pero eu digo Bertomazos. Ou Cristina Pato. Iso para quen? Para as dúas. Hai que poñerse de acordo? No. O sea, No, cada unha pode decir... a túa Claro, resposta claro. vai a ir nunha balanza, nun lado da balanza. Unha vai responder círculo e outra cadrado. En Twitter. Mira, En que Twitter. Ben, que ben suxeita. Non vos deixedes sobrepasar polo caos. Adiante. Deixadevos levar por el, máis ben. Iso é. Fluide con este caos. Bertomazos. A ver, no, Bertomazos di Lucía. Eu digo mesmo porque non teño Twitter. Perfecto. No, no, perdoa. Ah, pues oye, pues Perdoa, sí que o tes, non o usas. No. Marita, xa cho sinto, pero esta resposta é moi Ui, bupecou. moi bupecou, Claro, que non tes Twitter, Oi. non ter Twitter, moi bupecou. Por lo Pero tanto, bueno, xa Marita, aquí. Ten un O cadrado. cadrado agora. Marita na balanza de bupecou. Sí.
E Lucía Eu acertou. asinto porque entendo aproximadamente un 40% que dixo. Triste digo. O 40. Mira, o 40 entende, tía. se No, entende. a ver, eu xa levo rato observando a cara de Marita que está Tranquila, loitando Marita. coa Tranquila, Marita. Marita, circunspección. Marita, isto é protorradio, quero dicir, se entendiches un 40%, Ahí va. se entendiches un 40%, entendiches xa un 15% máis do que levo entendido desde o principio A de ver, son tempada. Imagínate son eu que aguanto a cartulina, Eu e non valía para vexo. farmacéuticas, son quen de ler recetas médicas, son Aquí capaz vai. de entender, o sea, letra de nenos de sí, infantil. Bueno, sí que son mestra de infantil, pero isto supera. Efectivamente. Isto é pura fantasía. Efectivamente, Lucía acertou. Acertou. Polo tanto, un círculo na zona TikTok. Un círculo moi ben. E llevou vou Pero unha... se eu respondín o mesmo. No, perdona, ti dixes que non tiñas TikTok, polo tanto, a Twitter, zona Twitter, non non ten tiñas Twitter. Twitter, polo tanto, a zona Bupecou, non ter Bupecou. Claro, cambia. Claro, é que Cambia. está clarísimo, Marita. E ademais, Mira, non vou participar en ningún concurso máis no que estés te un Julai. momento, Porque un de momento. verdad, o sea, Antes de seguir, por favor, antes de seguir, o círculo vou no calzar na cartulina porque senón vai caer pa outro lado da balanza. sí, dibuxa yo na cara a Pepe que é o que che falta. Aí está, Ahí mira, está. está cansando Seguinte, o moi círculo rápido, porque senón móvese. Esta é fastidiada, A ver, a ver. Aquí partese Galicia. Marita, aquí Perdón, por partese favor. Galicia. Quen realiza isto? Por Partes favor, unha de cara, Galicia. un primeiro Partes plano. de Galicia ou partes de Galicia. Claro. Fernandinho. Partes de Galicia. Marita, agora, moi importante. Partes de Galicia. Eu entendín partes de Galicia. No, partese Galiza. Ah, partes de Galicia. Pola pregunta, como la Partese. como esta ¿Qué te pregunta. dije? Partes de Que Galicia. leo as letras dos nenos, Dios mío. Esto é polos de Vox, o de partes de ¿Quién Galicia. ten ahora. más seguidores en Twitter? Por favor. Adiante, Carlos. Ese primeiro Adelante. plano de Marita, por favor. Adiante, Carlos. ¿Quién ten máis seguidores en Twitter? Vale. O noso fan. Máis acérrimo seguidor, Peregrino Peregrino. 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 ou Ou outro noso fan e máis acérrimo seguidor. Andrés Romero. ¿Quién ten máis seguidores en Twitter? A ver quién, a ver, Aquí axuda ya a pelexa de Carlos, a titanes. ver. Peregrino. Peregrino di Marita. Peregrino é argentino. E Andrés Romero é Pero desde que aquí. isto, chamando Peregrino. Está chamando Peregrino. Isto que No, imposible. Pero- No, é Peregrino. É Peregrino. Non Pois llevo non coña. pode non No, lle porque non lle colles. a cobro revertido dende Argentina. Claro. Non, aparte varía pistas. Vale. Moi ben. Dime, Lucía, Veña, para igualar, podo decir Andrés Romero. ¿vas a decir Andrés Romero? Sí. Pues mira ti por dónde. Igualamos, efectivamente. Por ahora a balanza sigue balanceada porque vai acerta Sí. Marita. Éxitos. Por lo tanto, Lucía. ¡Cambia! Por lo tanto, poñemos aquí un cadradiño neste lado da balanza e mira, vou facer unha alegoría porque como tampouco influe onde poñas ti, onde poñas o círculo ou o cuadrado non influe. Non influe, entón vou por encima, mira que chulo. moi Mira ben. que chulo quedou. A ver, para Esa é a alegoría. Esta é unha alegoría, sí. Muy bien. Imos a segundo, Carlos, atención porque imos a segunda parte de este concurso. Os TikTok. os da Imos radio. aló. Os da radio. Os da radio. Imos ahora voume meter no mundo. Me vou meterme no mundo. Voume meter no mundo das nosas convidadas hoxe. Veña. No mundo da improvisación. E para iso vou seleccionei xa a estea para min máis dramática do cine mundial, Ajá. Sí. que é a morte de Boromir, no Señor dos Anéis. Moi ben. Sí. Pero dinlle un xiro picante. Dechexe un Porque ti aquí lo xiro de Chanquete 360 ha muerto, graus. Chanquete ha muerto, iso non. Entón, No, porque é Dragameto. máis bupe con imos uns- facer unha a tres bandas. a tres bandas. Lucía, Marita e máis eu, esta estea. Ides interpretar improvisando, Improvisando un poquinho, claro. lendo todo, moi ben. No. Ah, no. Hai Pero dous que len. Quen é Boromir? Claro, aquí E vai. quen son os Uruk-hai? Primeiro, é que primeiro hai que situar a acción, porque Claro, non é no sí. Señor dos Anéis. Non. Isto é un escenario distópico, Distópico. Sí. Tópico. Sí. no ano 2023. Sí. O coronavirus xa guai, Guai. xa quedou guai, pero por O coronavirus guai, O coronavirus xa está. Guai que non, non? Que non, que está caput. menos mal, O sea, vale. coronavirus, Caput fora. Vale, ben. pero un fungo, dos pés, tipo pé de atleta, Sí. convierte a xente en orco.
Vale. Engorcou Urujai, claro. Sí, liberar a Willy. E aparte que lles cheiran os pés. Pasa o mesmo, porque tampouco iba a poner a escribir aquí todo o rollo, pero mentres Aragorn está dicíndolle todo o rollo a Boromir de que vai morrer, Te Señor dos Anéis, por aí digo, por darle un pouco mentres de pasa avance todo gustos. isto, hai unha terceira personaxe que é unha elfa De fondo, Sí. que está dicíndolle a Aragorn e a Boromir veña apurade que temos que marchar porque veñen os Urujai. Os Urujai. Claro, Entón, que é moita hora. Temos dúas personaxes. Isto era un poquinho a introducción á escena, ¿no? Claro. Sí. Non a escena completa. A escena vai agora. Ah, vale. Mira, Entón, imos darlle un poquinho de Sí, por favor. situación. Entón, Marita, ti queres ser a elfa, por exemplo? Veña. A elfa vai improvisada, Oh, Dios, voy a morrer. vale? Veña. Ti te expresan, vale? No. Voy a dar a premisa que te claro, expresa. voy a dar Cada a vez folla máis. a folla de guión a ti que será Aragorn ou Boromir? O que ti queiras, O meu que- sol. Pois eu Boromir que Pois eu Aragorn. así, vale. Venga. Bueno, aí está Aragorn. Bueno, grandísima familia de payaso. por cierto. Como lle gusta morrer, a Fernando Mentres eu aguanto unha cartulina. Desde, Por suposto, podes desde- improvisar o que queiras, desde logo. Desde sempre. Pompov. Pepe, eso é un pouco o mate painting. Claro. Sí. É o que sea o escenario de Claro, para lembrade esa Mira, que desde Pompov e Teddy, e Mick, e logo xa foron Fofito, Rodi, bueno, todos os lembrade, Aragorn. Marita e Lucía, que isto sí que é moi importante, que a vosa da vosa interpretación Hasta Emilio. No, coita. Depende. Coita. Depende se sodes máis tiktokers, porque agora mesmo estamos empatados. O primeiro sí, plano sí, de Marita, por Marita, favor. agora mesmo estamos empatados. Estamos empatados. Estamos empatados, Marita. Despois falamos de ese empate. Vale. Agora mesmo. Estamos... Adiante. Adiante, Entón, Carlos. imos aló. Adiante, Lucía. Empezou eu que sou Boromir, sí, perdón. Vale, sí que empezamos ben, home. Wow. Ai, mamá. Frodo. Onde vai Frodo? Estás un pouco máis... Deixei que se fora. Fixeches. Aragorn, fillo de Arazor, herdeiro de Elendil, Elessar. Que? Temos que marchar. Estamos falando. El ángel del Que estamos ángel de falando. Flegeln. Aragorn. El Que? ángel de Flegeln. El ángel de Flegeln. Non fales así que non che está entendendo este. É de mala Espera un educación momento. falar en Espera un momento, que están falando os maiores. Espera un momento. Dime, Boromir. Fixeches o que eu non puide. Elessar. É moi Cinto na auga, cinto na pradeira, cinto nos toxos, Elessar. Veñen os orcos, Aragorn, fillo de Elendil. Eu tamén o sinto, cheiran desde aquí. Espera un momento. Do corme Pero- da baixo, Elessar. Mira, cariño, periquita mía, mira, vai morrer, está morrendo. Que non me escope, está morrendo. É que fallei. Aragorn, me cago na luna que vamos morrer aquí. Fallei, é que ao final fallei vos. Xa está morto, mira, remato eu. Doi unha hostia que daqui no Espera, sitio. Boromir, mira, ti morre tranquilo. Ti sabes quen está morrendo tamén? Pero morre dunha vez la cona. Mira, loitaches con valentía, conservaches a Eso sí. honra. O anel non e tal, pero No. morre tranquilo. Mira, morre tranquilo, Que morra dunha vez, Dios mío, pero nunca tanto resistiu un É humano. que se desfaixe a elfa, o meu e até o mundo todos. Vai rascar la cona, mi hemos Ai, pisar la Dios cabeza, mío. marcha de aí que veñen Ai, os Dios orcos. mío, que bo. Aragorn, fillo de Mira, fillo de tu madre, hai que irse. Hai Va- que irse que veñen vas- os orcos, Mira, Aragorn. Vale, veña, vou, mira. Que espera son me os grandes, os negros Boromir, grandes, Boromir. o da man blanca na cara, estes gordos feos. Eu Van nos matar a É todos. que me falan os Me cando vou falan morrer os- aquí. Cando falan os elfos eu nada máis que escoito pi. Escoita, eu- Mira, de verdade que non hai maneira. 750 anos no mundo e vou morrer aquí. Por un mira- aparbao que non dá morto. Morre dunha puta vez vouche dicir desgraciado. unha cousa. Dime. Vouche dicir unha cousa. Vou morrer. Pero Pero estou no, pasando un rato boísimo. Cuenta unha cousa. Mira, eu seguiríate a meu irmán, miña irmán, Ai, Jesús bendito. meu capitán. No, Vai, no, te seguir, eu vai, te sei que seguir, ti vamos me morrer seguirías. todos. Eu sei que ti me seguirías. se Pero pudera, tes mala cara, eu tes se mala pudera cara. seguíate, pero que non o vexo Ti claro. vai en paz, mira, vai en paz, fillo Vai. de Gondor. Vai en Aragón. paz, vai en paz. Aragón. Esperarán a súa chegada na Mira, Torre pai, Branca, pero San non vai Silvestre, volver. San Mira, Silvestre. queda sin Mándalle un WhatsApp. Mándalle un WhatsApp.
Escríbete un WhatsApp, Dios mío, temos que esperar a que morra este home. ¿Dónde tengo corno? ¿Dónde tengo careo? ¿Cómo tocareo? Vamos rematar. Que che parece se o remato? Remato Non me remato. vais a que é unha cousa que A é ver, de Arajona, misericordia. no quiero decir así, el Esar, por Dios, por tu madre te lo pido. Pois aí vou, rematalo. Boromir, fixéchelo moi ben, cariño, veña. Jesús, dalle, ainda parpadea, dalle outra que... Dios, que tan duro é. É duro. Oiches, na guerra con Sauron non aguantaron tanto, me falte Dios, Aí se está, morrían como morreu. pallas. Bueno, Ala. pa onde vamos? Ah, pues no sé, dirás ti. Ah, teño que decidir eu para onde huir. Dalle aí, me cago no tío de Dios. Tira yo sorco. Xa está, sube. Perfecto. Está, Pelos como escarpias teño Ah, tal ahora mismo. está Tolkien pensando en sair da tumba para poder e os de Amazon, os que están a facer a serie esta nova do señor, están todos locos. E agora teño que dar a decisión final, Marita. Sí, porque quedan 3 minutos de programa. Entón, mira, Baseada en rigurosos cálculos, non penses que Alfanuméricos, sí, unhas complicadas. No, é HAL 9000. É que vos non ten un girito, cuidado. Porque isto ao final era unha folla de Excel. Como nos levou a horta? Vaya. No que eu poño a interpretación das dúas. Ajá. Está escribindo na rede de béisbol, de volei. No, é unha folla de Excel. Unha folla de Excel. Bueno, de cálculo, con sumatorio, con todo isto. Columnas. Sí. Doulle igual no tal. Está escribindo. Enter, espacio. Sube arriba como talento puro. Que éxitos. Dalle, te pongo un éxitos. Sí. Éxitos. Muy bien. Todo este talento, esta estructura de improvisación non a pode aguantar, cae. Sí. E xa está. Moi ben. Noraboa. Noraboa, de verdad. Noraboa. Parabéns a todos os que teñan atendido algunha das seccións de Fernando Requerre. Como homenaxe a Fran Rodríguez, eu creo que non se pode facer peor. Bueno, non, sinceramente, o de hoxe foi espectacular. É un xiro carpetobetónico. Sí, non, é que aparte mezcla pois espada e bruxería, que é unha cousa que a min gustame moito, e Dun tecnoloxía. Dragons, non? Que Sí. Tronac el Cártaro, que era aquel de Super López, la gran superproducción, que recomendo encarecidamente ese cómic, por certo, Tronac el Cártaro. Pois isto foi Tronac el Cártaro, pero tipo Fernando Requerre. Bueno, hai que dar as grazas sobre todo a Marita Martínez polos primeiros planos. Marita, eu síntome moi recoñecida en ti porque levo así unha tempada. Moitas grazas por estar connosco. É un placer enorme tervos a bolas dúas, Lucía Veiga e Marita. Grazas pola vosa complicidade, xenerosidade. É un placer estar a vosa casa, pero sabedes que vos lo digo de corazón. Agardo que poidamos vernos unha vez máis este ano, no fin de tempada, a ver se somos quen de buscar todos os axendas e gocos. Habemos ser quen, porque non debería dicilo, pero como que non? É un dos nosos... non, é o noso programa favorito. Moitas grazas, Lucía. Moitísima sorte, estamos xa rompendo a cartulina todo. Estás acabando non aguanta a cartulina o talento destas mulleres. Podedes seguir a Lucía no Malicia Noticias, no mellor de cada casa, no lugar que está xa chegando ás últimas... Bueno, está na meta de no Ecuador. Bueno, xa chegando aí ao final. Marita Martínez, non me cuentes tu vida, ese podcast. Non me cuentes tu vida, non te digo eu, é o nome do podcast. Grazas por... Esperamos dentro de moi pouco disfrutar da mellor impro de toda a pel de touro, que é a impro das Izquierdo Sisters. Super recomendado. Fernando Requerre, moitísimas grazas por estar aquí. Pepe Capelán, Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, e un grandísimo agradecemento a Fran Rodríguez, o noso director de contido, que a semana que ven vai falarnos desde Honduras. Sí. ¡Viva Honduras! ¡Viva Fran Rodríguez! Un aplauso para él. Marchamos, que temos os amigos de Levar Luthier. Marchamos porque mira de que horas son. Se que case xa é a unha. E como é a unha, marchamos coa mellor música que se pode facer cun piano e unhas botellas de sifón. A música de Levar Luthier.
rhythm. Back dance rhythm. Everybody dance now. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Back dance rhythm. I say yes, I say yes, I say yes. Gotta lose, right on, right on. Put your feet on the floor. Feel the rhythm of your soul. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Yes, everybody say now. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Say yes, I say yes, I say yeah, yeah, yeah. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Back dance rhythm. You know you got a chance now. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Come on, boys. Back dance. Back dance rhythm. Back dance rhythm. Back dance. Back dance rhythm.